A Garda Civil incautou 779 kilos de sardiña en Ribeira. O Instituto Armado realizou a denuncia pertinente por exceder os topes de capturas autorizados. O Servizo Marítimo Provincial da Garda Civil da Coruña vende incautar 779 kilos de sardiña no porto de Ribeira. Os feitos desenvolvéronse cando os efectivos da unidade estaban a realizar un servizo propio da especialidade na zona do municipio ribeirense. Mentre estaban a facer este servizo, observaron como un pesqueiro atracaba no porto da localidade. Os axentes da Garda Civil achegáronse ao mesmo para realizar un control das capturas que traía e constataron que rexistraran 2.500 kilos, a cantidade máxima permitida para este tipo de barco. Sen embargo, cando remataron de realizar a descarga da sardiña no porto, os efectivos do Instituto Armado comprobaron que o peso real das capturas era de 3.279 kilos en vez do 2.500 que declararan. A Garda Civil realizou as pertinentes actas de denuncia á Lei 11/2008 de Pesca de Galicia por infradeclaración de capturas e por exceder os topes autorizados, e tamén incautaron os 769 kilos de exceso de sardiña que foron entregadas a un centro benéfico.